Benvidos a Todo Mal, o programa prepucio, porque cando a cousa se pon dura, desaparece. Cabeceira. Todo mal, vai a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dous subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Todo mal. Fixo no ben, Dios, que vais a tirar chistes, Dios mío. Sí, aquí os Nin tiras me nada. pagaron por eso. Bueno, temos moitas cousas que contar, Sí. Porque o programa, iba a dicir, o programa da semana pasada foi gravados son todos, pero gravámoslo seguido do anterior, entonces, Levamos un mes rascando os collóns. non, unha semana. 15 Unha semana. 15 días. Rascaríos os ti que eu estuve cortando vídeos, subindos ás redes. Que? Sí, que te ibas a decir cortando vides. Cortando vídeos, sí. Xa por onde vai. Sí, temos que contar moitas cousas, planarnos moitas cousas neste tempo, verdad? Sí. Unha delas foi que xa sabemos que Vas a empezar? Sí. Pero que antes quero dicir unha cousa. Que? Estou enfadado. Estou enfurruñado. Por que? Primeiro, porque non nos van os micrófonos. Pero eso pensas que a xente non o sabe. A xente xa sabe que non funcionan os micrófonos e eu estou cansada de dicirvos, somos pobres, non temos cartos, todos nos Un día vai golpes na mal, mesa que todo non nos vai mal, xa sabemos que todo está mal, xa sabemos por iso e chamamos todo mal, hai que ver, vamos a ver, non engañamos a ninguén, estamos intentando arreglalo, pero non temos collóns. Vale, pero agora que como estamos con este micrófono aquí tan sexy e tan fálico, temos que estar así xuntos. É verdade, E es un pouco máis. É que dentro de que o sonido non nos iba ben, despois de comprar uns micrófonos de moitísimos cartos, Sí, pois, muchísimo dinero. de repente, estropeousenos a mesa de sonido. Das demasiados datos. Eu só quería dicir que ahora hai que usar este micro e por eso estamos tan xuntos. E Coño, pero hai que dar unha explicación, porque hai por que eso usar me este choran os micro. ollos. Porque hai que usar este micro? Porque se nos estropeou a mesa. Por si tuéramos poucos problemas xa, como ter que vernos todos os días. A xente non sabe o que é unha mesa. Joder, pois micrófono vai enchufar... Tropeouse a mesa, No. entonces que están comendo no chan. A xente a sonar. Home, eu non diría esa palabra. Ti pensas que a xente é como Kiko Rivera? Sí, que tampouco sabe o que é unha mesa e é DJ. Pois, non, saben que os micrófonos van a un sitio enchufado. Perdón. Pois eso, É que jodeuse, vale. Dixen sabe, por non faltarche ao respeto, quero dicir, a xente non lle importa. Ti estás moi contento, pero sabes canto imos ter que gastar agora para arreglar isto? Mínimo 600 euros. É gracioso ahora, ai, vamos facer un podcast, que gracioso. Porque o que non nos ten non lle preocupan os cartos. Pois por eso estou gabrado, porque se teño que aguantar a ti, aguantar un montón de subnormales. Pero a ver, por que estás enfadado? Que che Porque pasou? estou enfadado. Non estés enfadado. Sí. Por qué? Enfadado, dixeche. Enfadado, lo que seas. A ver, Que estou enfadado, punto. E vou facer o programa enfurruñado. E de ver A túa al peor cara. telejaita más agrio. Que dices, un gilipollas. Pois eres ver un gilipollas e enfadado. pois mira, quero te dicir unha cousa dentro da tua enfadación, que temos aí un imán dun camping que se chama Camping Paisaxe, non é publicidade, pero resulta que me veu un chaval, reconoceume polo do Todo Mal, bueno, preguntoume por ti non estabas comigo, porque non imos xuntos a todos os lados, entonces Gracias a Dios. gracias a Dios, pero veume a mí, saludoume moi amable e doume o imán ese, parece moi guai, moi chulo, a verdade, É entonces super chulo o imán. vámoslo deixar aí. Vámoslo deixar aí aí de adorno, porque me mola moito. Todo o que nos regaledes, que é nada, vámoslo poñer no set. Sí, claro, pero regalan pouquísimas cousas. Teño boas noticias, que é que acabou xaneiro. Deixo ir. Acabou xaneiro, Dios, fíxose máis largo. Mira, eu hoxe estaba pensando, Dios, por fin febreiro, tío, enero fíxose máis largo que aquel viaxe en coche que tuve con un mozo que o deixamos no coche discutindo. Esas cosas pasan, vas no coche e dices, mira, que todos os collóns, sí, eu tamén de ti, veña, que cada uno por su lado. Ese viaxe en coche fíxoseme larguísimo, eso que foi desde o Marineda City hasta a Coruña. 15 minutos foron, pero fíxoseme enorme, fíxoseme como este enero, igual, moi largo, moi largo. A mí o que me parece raro é que hai algún mozo está jugante con viaxe en coche. Sí, non che abran a porta e venga fuera. E se deixan as relacións. Normalmente ti podes botar unha parexa de 35 anos na casa, bueno, vas tirando, non? Ou un vai traballar e outro queda na casa e entonces, como non vos vedes, pois vas tirando. Pero no momento no que hai unha viaxe en coche larga, unhas vacacións, ou, eu que sei, un compromiso de vámonos a casar tal, non sei que, aí durades 15 minutos. Hai que ter moito cuidado con organizar cousas fora da casa, Eu un día en Se lle queres a túa parexa, non salas da casa, ou non vos vexades moito.
Mellor non verse. Non sair da casa, eso tamén fai que te acabes Porque esas deixando. cousas son moi peligrosas, entonces, bueno. Unha vez eu vi en internet un fulano que dicía acabame de subir no avión e aínda non despejamos e o que está ao meu lado acaba de deixar a moza. E a moza está chorando, quedanme 12 horas de vuelo. Claro, pero Pero non pudo esperar un despegue. Estamos a 7.000 metros de A mí altura. falaronme de Empeza xente- a película e aí, oi, mira que o deixamos. Non, ten que ser abaixo xa. Joder, por qué? É cando tes tempo para falar. Bueno, acabaste de levantar para ir buscar un papel para anotar cousas como se isto fora o debate da nación. No, como se isto fora importante, como se isto fora sálvame. Quería dicir que antes dixeches, por fin ven aí febreiro. Alegrarse de que ven febreiro é como dicir teño entradas para o concierto de Bustamante, é como estás alegrando por algo malo. Todas as luces. Quer dicir, febreiro pode ser un mes máis peor de todos. No, xa é o día dos namorados. Febreiro é o mes máis peor de todos. O sea, a mí trae recuerdos preciosos. O día dos namorados, pois... Joder, estuve sola moi ben moitas veces. Habrá algo máis bonito. Ti gusta que haxa un día de los enamorados porque é o que che dura o enamoramiento. Claro, un día. eu normalmente o día dos namorados paso en terapia. É unha vez ao ano que paso aí, sabes, o taller. Que tal estás? Que non falamos de que tal estamos. Eu enfadado. Xa está aí. Xa está, eso é Sí. todo o que dese. Vale, pois eu tamén. Ala. Vou me cruzar eu de brazos tamén. Pois entonces agora eu quítome, non me gusta copiarme. Pois eu sí, eu vou estar cruzada de brazos porque resulta... Va a estar enfadada todo o tempo. Sí, vou estar enfadada Non todo lle o tempo. gusta eso, sí. Non, sabes por que vou estar enfadada? Sabes por que vou estar enfadada? Por Sabes qué? por que vou estar enfadada? Estou enfadada por un comentario que vi nas nosas redes sociales. E nós normalmente sempre recibimos paz e amor dos nosos chicoritas e vin unha mensaxe que non me gustou nada. E normalmente súdame nos huevos todo o que dixen de nós, pero non me gustou nada. Pois é raro, porque se fixeras caso aos haters estarías deprimidísima. No, estaría teñida de rubio. Pero vou ler literal o comentario desta persona que me ten moi enfadada. Di: moita gracia me fai esta señora, recórdame a miña bisabuela. Esa señora soy yo. Non, sí, pois como fora eu. Esta persona chamoume señora e bisabuela na mesma frase. Señora bisabuela. Señora e bisabuela. É como chamarlle a alguén su normal e gilipollas. É o mismo. Non te cebes No. tampouco. No, hai detalles. Hai detalles. Hai detalles, non? Hai detalles en señora e bisabuela tamén. Sí. Cal é o detalle? Sí. Joder, faime moita gracia esta señora. Señora, como en plan, entendo que ten cerca de Respeto. 45 anos. Recórdame a miña bisaboa. Xa parecéndome vella, o seu pensamento é de aínda máis vella. Non de aboa, sino de bisaboa. Di, ostras, que vos chiste da guerra civil fai esta señora. Pois mira, vou te dizer unha cousa. Eu non son nada señora. Porque se fora señora, o que teño, sabes que teño as señoras? Galiñas. Eu teño galiñas? No. Tenos miña nai. Está o nombre de miña nai, nas teño eu. Vale? Tendes custodia compartida? No. Eu non vou botar pienso nin tercerilla, que me gusta moito esa palabra. Eu non sei o que é. A tercerilla é un pienso moído. Pienso. O sea, gran. Moído. Você botelle millo ás galiñas. Eu que sei. Bueno, Non estou dicindo que non son miñas, non sei. Espera que lo anoto, tercerilla. O primeiro que fai- C ou con S? Eu que sei. O primeiro que fai a xente que se jubila é comprar unhas pitas. E eu non teño pitas polo de momento, porque a xente cando se jubila dalle polo rural, en plan, ai, es que soy moi rural, moi da aldea, tranquila, Tamara Falcó. Sabes, que veñen de repente os pijos a dicir, ai, son da aldea, non sei que, eso fixo miña prima. Miña prima vive na Coruña toda a vida, leva 20 anos vive na Coruña. Pobriña. E doulle por aí un espírito de ser da aldea, sabes que fixo? Comprar jaliñas. Pa piso. Pa piso, e tenos no cuarto de baño, no bidá. Son jaliñas de piscifactoría. Justame chamarlle a min. Os que se jubilan non é que lles dea polo rural. O que lles dá é porque cobran menos e necesitan os cartos dos ovos. Ah, pode ser tamén. Pode A ser. min o único que me falla neste speech é que dixeches unha frase, é que peso é o folio para anotar. Dixeches, eu non son nada señora. Eu non son nada, señora. Eu non son... Que é? Se faz todo de señora. Que fago eu de señora? Puñen la chaqueta sin meter os brazos. Eso sí. Pero por que eso é moi cómodo? O te poñer chaqueta sin meter os brazos porque para o entretempo está moi ben, porque che tapa o lombo pero non tes calor. Claro, o que, Eso lo recomendo moitísimo. o que diría unha señora. Lo diría unha sabia. Sabía con la edad de la señora. Bueno, pero a partir de ahora todo vai ir a mellor.
No, verdad? Bisabuela. Eu vou te dizer unha cousa. Espero que a persona que me chamara señora e bisabuela tiña 15 anos. Ten que ter 15 anos que os adolescentes din cosas sin sentido. Venga unha persona de 20 e xa din, ui, que maior, Dios mío. Sí. Non sabes? Eu teño unhas primas de 22 que mi má pensa, levolle... Canto lle levo? Levolle 7 anos e din, ai, que maior eres. A ver, levo 7 anos tampouco. Xa para que ti eres bisabuela. Claro, son bisabuela. Que, por cierto... Pero para eles eu estou muerta, sepultada, a punto de pudrir, menopáusica, incinerada, o sea, todo. Esta xente, a xente nova, todo o mundo lle parece vello, hasta os de 20. Sabes, unha vez que pasas a 20 xa eres vello, e ao mellor el leva menos 2 meses, non máis, pero xa como a partir dos 20 anos un vello. É verdad. Adolescente. Porque o adolescente... O sea, os nenos... Sabes os nenos? Sabes o que é un neno? En principio non, nunca tratei. Bueno, pues mira... Ti sabes que nunca collen un bebé no colo? Porque como que me dá repelús. Teño un tacto así que é como... Sin embargo, o cantante da orquesta colleches uns cuantos. Eso gústame. Eso relájame. É como os muñecos estes que hai no chino, sabes? Que aplata así. Ai, que relajante. Eso sí. Eso sí. O rapaz, sin embargo, a cousa que me dá repelús. Bueno, pues, a ver, como te explico. As personas... Ao principio son en miniatura. Ai, non me gusta eso, miniatura non me gusta. E son igual de gilipollas, pero sin querer. Ah, vale. E é verdad que os nenos... Recórdame moito aos meus ex, logo. Os meus ex eran nenos, ao mellor. No, eran querendo. E entonces estes nenos en miniatura, toda a persona que lle pasa de altura, que é un pouco máis grande que ele, xa é disculpe, señor, e a mellor ten 14 anos. Sí, sí. E te dicindo, disculpe, señor. A xente que agora empeza a ser adolescente, todos teñen nombres de fillos de futbolista. Xa non de futbolista, porque agora hai unha moda que ti non sei se estás pendiente desto, que houve unha moda de poñerlle aos fillos nombre de futbolista, e despois sobrepasouse eso, a poñerlle o nombre dos fillos dos futbolistas. Rollo, eu conozco algún que chama Tiago, como o fillo de Iago Aspas, que é como, mira, non innovastes nada, a Iago puxaste unha T. Bastante innovación e para Iago Aspas unha letra máis. Despois están, eu que sei, Sergio Ramos, como lle chama Sergio Ramos? Sergio Ramos chamalle Marco ao fillo, Marco. Quitaste unha S, pero podes ser máis vago, joder. En plan, xa por non ter que dicir unha letra. A forrar a letra. A mí pareceme humildade Sergio Ramos. Porque leva 20 anos dicindo, soy Sergio Ramos, e digo, mira, se non vou pronunciar tampouco non vou poñer. Será porque é andaluz. Claro, e di, Marco, vai chamalle Marco, pois dixo, mira, non lle poño. Nun andaluz ten sentido. Claro. Pero nun gallego, joder, que lle chames Luca a un rapaz. Non ten sentido nunha clase. Por qué? O coño, porque poño Lucas como toda a vida. A ver se son señora ao final. Ao final, si que eres señora, a ver se sempre estás protestando porque todo este no seu sitio e que nada va. Pero mirando o tema dos fillos dos famosos, chamoume a atención que Cristiano Ronaldo, a última filla que tuvo, chamoulle Bella Esmeralda. Bella Esmeralda, sabes por qué? Porque colleu as dúas princesas Disney que máis lle gustan á muller. Bella e Esmeralda. E penso eu se tivera un fillo, tivera que chamarlle como que máis me gusta de Disney, chamaríalle Bambi Simba. Oh. Eso sí que é bonito. Bambi Simba. Eu chamaríalle Pumba Fin. Que é fin? Cando acabo as películas que pon fin é o que máis me gusta. Por fin, acabo esta porquería que eu as minhas películas de Disney bien, pero cando tens que ver coa sobrinha de vez número 12 xa. Cando a miña sobrinha era pequena empezou Frozen. Oh. E era desto que son moi pequenos e arrancan e tal. E eu empeza a imagen esa collendo hielo. Sabes que empezan collendo hielo en Frozen? Non sabes? No. Eu sí. Pois empezan collendo bloques de hielo. Eu empezo a ver bloques de hielo e poñome a temblar. Por non podes botarlle cubatas. Si, non lle boto cubatas ao hielo, non. Claro. E agora pido hielo sin. Sin? Sin vaso. Me bote aquí. E quería dicir dos chavales novos que a xente de 14 a 21 anos domina o mundo. Sí? A xente de 14... É increíble como a xente de 14 a 21 anos, que é unha población reducidísima, é que non teñen un puto duro, Sí. son os que dominan o mundo. Se lles gusta un cantante, allá va todo Dios detrás. Temos o caso de Zetangana. É imposible que unha persona de 40 anos de por sí lle gustara Zetangana. Pase que escoitaba yo de 17 e aí se metió. Podes dicir outra cousa? Que? Andar en chándal.
Andar en chándal. Andar en chándal, un de 40 ou 50 non andaría en su puta En su vida. puta vida. É como os chavales se puxeron de moda, é como, ai, que mola! Ai, que é un mo- pouco el señor Barnes cando quere ser Sí. chave, sabes? E hai que se puede. Que se Porque puede. claro, os mesmos que ahora andan en chándal, porque vou tendo unha edad, cando nós andábamos en chándal con 20, dixían, como andades así, hai que andar un pouco bien puesto. Pero non como se puede, como está de moda. E depois hai unha cousa que me vai moita gracia, que se puxo de moda ahora, que, a mellor hai xente que non sabe, PEC. Pec. Decir pec. Dicir PEC, que é por el culo. Uh-huh. En plan, que algo está rico, me lo meto por el culo. Que me gusta esta película, me la meto por el culo. Entonces, Non me parece agradable a min eso. Sí, ao final vou ser señora, necesito... Sí, vale, asumo, son señora, son bisabuela, pero non me gusta esa expresión. Que fixeches o miércoles á noite? Pec no. O miércoles á noite vin La Isla de las Tentaciones. Debaixo dunha manta. Sí. É usted señora. Son señora. Outra cousa de vello que quere ser novo, ver ese tipo de contenidos Sí. sabes, ahora, eso o normal, hai uns anos sería que hubiera chavalada. Sí. E ahora mete xente jubilada, completamente. Eu quero dicir, a miña abuela está vendo La Isla de las Tentaciones. E facendo sonar a alarma. Pois o que iba con PEC, que anda todo o mundo a decir PEC, e andan os chavales PEC, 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 PEC. A mí me parece bien. Eu non... A mí os chavales, sí. Claro. A mí nunha persona adulta... Entonces, eu a mí o que me pasa con estas expresións é que un polo cu sona tan ben. Sí, é verdad. Por el culo, polo cu. Pero bueno, é igual. E entonces que pasa? Esta pizza me toma polo cu. É bonito. É bonito. É bonito hasta que sea, verdad? Non hai que meter sal, pero... Sobre todo se leva pepperoni. Bueno, o caso que os chavales empezan a dicir PEC. E están aí os chavales dicindo PEC e por el culo. E todo está bien. E entonces empezan os da nosa generación, No, os da vale, túa vale. generación, Os da túa máis ben. os da túa, os da miña e os das posteriores, os chavales din PEC, ja, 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 os chavales din PEC, ja, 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 os chavales din por el culo. E empezan a dicir. E empezan a dicir desta cosa que me mola moito de é irónico. No, Javier, non estás dicindo irónico, estás usando. Sí. No, non sabemos se é irónico. Ay, la nueva canción de Bad Bunny me la meto por el culo. Con 45 anos. É normal esa expresión. A mí non me gusta. É normal, pero mí é normal que unha persona de... Que a todo o mundo lle pode gustar de todo. Pero daste de conta de que Bad Bunny e por el culo nun señor de 45 anos. É raro. É raro. É raro. Pero sería como que... Deixa os chavales Pero de 15. non sabes que me fai moita gracia. Que 15 añén, porque, escoita, porque sabes que lle pasa aos chavales de 15? Que teñen que ir á contra. Claro. Entonces, se os chavales de 15 lles gusta Bad Bunny e lles gusta por el culo e de repente ven a un señor como a min dicindo por el culo e gustándolle Bad Bunny, din, hostia, temos que buscar outra cousa. Joder, os vivos porque están todo o día a traballar a pensar novas cousas. E que pasa? Que andamos detrás dos de 15 e os de 15 andan detrás das chavalas e as chavalas andan detrás de Fray Rosendo Salvado Detrás de xente con BMWs. e así estamos todos na BMW comprando coches. Pois esa é a Esta teoría. sería a sociedade Muy ben. actual. Pois mira, Pois eso, que por el culo. no, que dixe dicir que a mí o que me fai moita gracia é cando ves a unha persona querer usar esas expresións actuales, pero moi tarde. Rollo, levanse usando 2 anos e de repente esa persona di, hostia, esta expresión é como mima, onde vai esa expresión e é tan patético e tan bochornoso e sobre todo cando ves na tele en Ai, sí. sabes, cando ves na tele en presentadores e é Diciendo como el delicioso. E xa onde vai el delicioso? Que xa non di ninguén. que che di eso, é como Eso é "Nah, como- señor, jubílate". Pois a eso iba. A que Sí. non hai que andar detrás. E, quer decir, que hai que dicir un... Que me estás container? Un como andamios. Pois, é o que me tocou, é o que me tocou. Eu teño Vou unha con prima eso. pequena, ten 2 anos, e sabes como a saludo? É como eu lle dixo chao, chao pescado, Bien. pa que aprenda. Claro, Chao, pero, pescado. pero non lle dis por el culo. Que no, joder, dijo. Porque a miña... Dixo ya a mi niña de 2 anos, chao pescado, ela rise. E calante. E listo, non ia dicir, que por el culo ese juguete. Claro. A mí no. Gusta o libro por el culo, no. Hai que ser cada un. Entonces, hai que deixar aos chavales de 15 añar con súas cousas. Non podemos estar nun parque fumando porros con riñonera e por el culo. Bueno, Está feo. eu te digo cousa, a mí chégame, hai unha edad a que chegan as señoras que son moi crueles.
Porque outro día, o domingo, escribiñe un gozado a miña nai e dixenlle, non vou comer á casa. E díxome, bien, non ves ti comer, non ven tu irmán comer, e teu pai fixo churrasco, o mellor domingo da historia. E puxo, domingo perfecto. Iso é cruel. Para min é cruel, non é spec. Para min é cruel porque, hostia, está ben que penses, pero non o dixes. Sabes? Por qué? Porque hieres os sentimientos das persoas. As persoas ao mellor están aproveitando ir o domingo a jorronear a comida, que se busquen la vida as persoas. Vou dicir o que se di moi acertadamente en Galicia. Está ben fodela, pero non arrancarlle os pelos. Pec. Podemos crear nosa expresión POC. Polo cu. Claro, POC. Poc. Poc, poc. POC, POC. Poc, poc. Polo cu, polo cu. Polo cu dúas veces. Poc, poc. Polo cu. Falando de nais. Vale. Estuve falando outro día con miña nai e empezou a contar unha historia. E as nais, cando vai habendo unha edad, teñen a manía de que che contan algo que ti xa sabías. E sobre todo, ou polo menos a miña, que non arranca, non acaba de é como, e estaba eu que non sei que sabes, non sei que bum bum, e volve a contar mesmo outra vez. E entonces eu, sin querer, dixenlle a miña nai, omitir intro. Dixerte? Dixenlle, omitir Que sinvergüenza. Sí, e non entendeu. Que foi o que máis me jodeu, que quedei mal para nada. Entonces a mí gustaríame, si podemos as persoas desarrollar ese botón, o botón omitir intro, e poderlle dicir a alguén que che vai a contar o outro día fui omitir intro, Sí, sabes? Vaite ao que me tiñas que contar. Non che pasa que hai moita xente así, os pais fan moito para contarche algo que o previo é unha desgracia. O sea, é como en plan, pois fun e encontreime unha persona e como a vin e parece que encontraste unha persona muerta e fatal e a punto de estar enterrada e ao final é que, bueno, e estaba con un jersey verde moi, moi bonito. Sabes? E ao final desarrollan unha cousa boa. Sí. Pero empeza dramático. Bueno, é como as películas de Antena 3, empezan dramático e acaban en boda. Bueno, acaban dramáticas tamén neste caso, pero entendes o que che digo? Teñen unha secuencia de drama, bien. A mí gustame moito dos pais cando se atopan con alguén que meu pai é un fantástico neso, que sempre todo o mundo está gordo e todo o mundo está máis vello que ele. Viga non sei quen, ai que vello está. E é como, home, porque agora ten 73 anos cando conociche tiña 40. Pois te digo, tiñamos que facer un podcast de traer os nosos pais, porque todas as historias boas son de nosos pais. Miña nai, outro día mandarme unha foto dun bebé, unha amiga que foi aboa, e mandoulle a foto do bebé e dixolle, ai, que gordita. Que gordita eu, mamá, como lle dices eso? Non é o mismo que contestou túa nai cando lle mandaran unha foto polla. Sí, casualmente. Debo de ser o corrector. Sí. Bueno, claro que se con se escoitade ruidos raros de fondo é que o meu can se está lambendo os collóns, literalmente. E vanlle quedar en Carne viva. carne viva. Eu te podíamos dicir que eu te camo os collóns, pec. Pec. Pois eso, que me gustaría desenrolar nas persoas a expresión omitir intro e que todo o mundo entendamos que, vale, boa gran. Sí. Non che ten pasado tamén de xente que pasouche algo, que sei, tes un problema no traballo, deixaste como mozo, tes, que sei, omitir intro. Un familiar enfermo, calquer rollo, estás contando, jodido, e ele empeza e diche, bueno, sí, e empeza a contar unha cousa súa que xa che contou 20 veces que é unha puta mierda. Sí. Ou Que é como, estou che contando unha cousa que me pasou grave e ti a contarme que no Zara non che devolver un jersey. Sí. Eso fai moita xente. E fan unha peor que é, eu que sei, veño de enterrar a meu abuelo. Bueno, a min jodeuse unha chaqueta na lavadora. Estamos, sabes, sempre teñen algo que está ao mesmo nivel. Esa xente é exagerado. En principio, sabes, non, primeiro non é unha competición. Segundo, me importa unha mierda a tu movida. Terceiro, entendes que hai categoría. Sí. E sobre todo, joder, que chega un punto que é como, xa me contastes 23 veces que a túa cabuxa rompeu unha perna. É unha putada, pero contástemo xa 20 veces e hai desto ano e medio, joder. É verdade. Pero como queren dar a pena, que foi a última pena que tuve? Aí voi. Sí. Pois esa xente no pec. Se as cousas boas as metes polo cu, as cousas malas, jomítalas. métellas polo cu de outro. No, jomítalas. Jota.
Vomítalos pola boca. JT. JB. JT. Vomítolas todas. Vomítalos todos. Vomítolas todas. Quería falar tamén, bueno, non quería falar, pero que falar se acordoume, que hai un tipo de xente en Galicia, eu só lo conozco en Galicia, non a vi en ningún sitio. Tampouco nunca se liches de Galicia, para sabelo. É verdad. O caso, que os gallegos temos moitas cousas boas. Eu, amante de Galicia, el número 1. Pero este tipo de xente que só está en Galicia é a peor mierda que existe. Cal? Esta xente moína. Moína? Esta xente triste. Pero non triste de xente triste que hai xente triste, non. Cada un é como é. Senón, un tipo de xente que só está en Galicia que solo che conta desgracias. Sí. Solo, exclusivamente desgracias. E pedís ti, son os vellos e tal. Non ten que ver que edad. Hai nos de 20, hai nos de 15, hai nos de 30, hai nos de 40, hai nos de 50. Xente que che ven e che di, ai, non sabes quen está moi mal no hospital. Sí, é verdad. E é como, no quen? Sabes o veciño da parroquia do lado que tuvo un tal que ten 87 anos? E é como, tronco, pero sinto moito, pero Sí, non, sí. sempre que che ten que contar algo. Acordaste de José Luís, o que estudiou con nós, que facía 10 anos que non o víamos? Sí, deixou unha muller. É como, en 20 anos non se acordou que se casou, non se acordou que tuvo un fillo, non se acordou que era feliz. Ahora que o deixan, sempre teñen que contar algo malo, é unha cousa terrible. Sí, hai moita xente así. Hai un espécimen en Galicia de contar todo malo, que é increíble. Por que será iso? Porque, non sei, amargor. Amargor. Amargor que teñen dentro. Falando de xente así moína e de xente que tal, sabes, outro tipo de xente que non aguanto. Can? E que estou aos collóns. Estou aos collóns de Chenoa. Por que che fixo? Quería a xente, a mí gústame, é así desagradable. Desagradable é unha cuba de purín. Chenoa é gilipollas. Chenoa non sabe se vai andando normal ou facendo pino. Como sempre ten cara de cu, non distingue. Hai xente que ve a Chenoa e di, é que a mí gústame así, borde. A mí o único borde que me gusta é o das pizzas. E se leva queixo. Bota de queixo a Chenoa, a mellor sempre empeza a gustarme. Aquí Chenoa é desta xente que te ve pola calle e dixe, ai, estar máis gordo. Oh, que sorpresa, non me dara conta. Tuve que poñer outro espello do lado do outro para verme. Tuve 25 minutos para dar enchufado o pantalón, pero tuve que vir a señora Chenoa a dicirme que estou máis gordo. Porque senón eu non me dou de cuenta. Sabes, Chenoa desta xente que di, eu digo o que penso. Pois só piensas mierda, cariño, como che tiña que dicir. Hostia, nunca esta xente que dice lo que piensa, nunca di, que guapa estás. Sí. Que estás na cabeza? Que estás na cabeza? Un niño de velutinas? É que non sei como se pode ser tanta maldad. É como a xente que é su normal, pero sempre gana. Nunca pierde. Dice, ai, su normal, pero... Sí, pero para que queres? Aquí, sabes este chocolate que é 100% que é super amargo? Sí. É porque é 100% Chenoa. Un chocolate 100% Chenoa. Chenoa entra nunha iglesia e dá a volta hasta o Cristo que está na cruz. Cando Chenoa vai no coche e hai un control da Guardia Civil, levántanse e marchan por non aguantar Chenoa. Porque Chenoa, a xente da Hacienda, jode recibir unha carta de Chenoa. Mira como será o tema. Chenoa parecelle desagradable hasta a Mouriño. Bueno, eu que sei. Eu que Chenoa gustaríame ser do seu equipo. Porque, bueno, a prensa machaca moito ás veces. A verdade é que é difícil, Que non, que está sempre con cara de cu, que está sempre amargada, joder. Que Chenoa foi cantar ao exército e preferiron ir para as trincheras. Preferiron que lle dispararan. Chenoa foi á casa da bruja. Que bruja? A casa da bruja, a casa do terror que chama a casa da bruja. E asustouse a bruja. Como ten que ser Chenoa? Porque vai con esa cara de amargor que claro. Que ti viches o programa que está presentando Chenoa. A verdade que non. Pois Chenoa está presentando o té e entón está ali que a súa tal. A ver, que entre o su normal número 2. Bueno, moi bien. Pa mierda que cantas bastante faz. Ala, séntate aí cos outros su normales. A ver, Natalia 2 a cantar. Venga, o que nos facía falta. Más triunfitos para ir rascarlle os cartos a Jalloso en lugar. É o que facía falta. Está así, con esa actitud. E mira, Chenoa, se non te gusta, non vayas. Chenoa que está nun sitio e non queres ir. Ti ves a Chenoa e vela no bar e dis, vamos a outro. Rosa de España adelgazou porque estaba Chenoa na cociña. Para non ir andar, non? Claro. Bueno, eu que sei. Eu, a verdade, é que sí. Teño que dar a razón. E é moita xente Chenoa. Hai moito chenoísta. Podemos definir a xente como xente Chenoa.
Eres moi chenoa. que hai xente que é como ela. Que é como ela, entón sí. é moi chenoa. É moi chenoa. Ou que teñen ramalazos de chenoa. Bueno, Que habería que dicirlle, non chenoes. chenoes tanto. Que sei que me vai a caer mierda por isto, porque hai moita xente que é super fan de chenoa. E adelante. Pero a mierda aceptua. Pero non podemos promocionar este tipo de personas como que está guai, porque a xente veo na casa e di, que está ben andar dicindo o que penso. E van pola casa, ti estás gordo, ti estás feo, ti eres un normal, ti traballas mal, ti non sei que. Claro, despois esa xente hai que partirlle a puta cara. pois aí queda este mensaxe patrocinado pola Xunta de Galicia. Pola chenoa de Galicia. Pola Xunta de Galicia. Pola chunta. Vouche contar unha cousa que ten moito que ver con isto. Ti sabías que hai un monumento ás vacas en Mazaricos? Porque ten moito que ver con isto. Porque non ten nada que ver, pero... É todo o contrario. É todo o contrario. Porque se hai algo contrario á chenoa, son as vacas. Que ben, todo ben. Haberá algo máis cariñoso, máis agradable, máis bondadoso que unha vaca. A vaca é todo dar e dar e dar. Dá leite 2 veces ao día, pero se pode ser. Que dá leite 2 veces ao día? Ti? Eu e pouco máis. Pois hai un monumento ás vacas en Mazaricos. Ti que lle poñerías un monumento? As vacas. Eu ao Malibu con piña. Aprendeu a beber a moitas generacións, o Malibu con piña. Puñería yo ao millor, que xa falamos a semana pasada, eu puñería un monumento ao bocadillo de lomo e queixo, ao tapón. Ao tapón, ese tapón que che fai non vomitar. Sí. Eu puñería un monumento ao hielo este que hai hora especial que non se derrite nunca. É verdade. Buah, o que inventou eso é Einstein para min. Sabes quen inventou eso? Que? Un ex de Chenoa, porque conoció el frío auténtico. A que lle farías máis un monumento? Hombre, a Galloso. Hombre, si, A Galloso un monumento. Que non é un monumento de Galicia. Ese xa é unha vergüenza. Ese xa é unha vergüenza. Despois, cando morra, farán o circuito de motos José Ramón Galloso. Pero quero ahora, joder. E vamos todos nas motos, Galloso para arriba. E cando pasa a moto, Galloso. Eu puñería un monumento aos parrilleros. O parrillero de que? Aos parrilleros? Aos que van ao churrasco. Venga, parrillero. No, os que arreglan as parrillas dos coches. Claro, o parrillero que fai o churrasco. Ese amigo que di, vale. vou comprar a carne. Vale. Faría dúas. Un organizador de cousas. O organizador que organiza pa aquí, pa lá, pa non sei que, e o parrillero. Ese que está, que chegas ti de bonito, reciendo chao, tal, e tal, e sudado, graseado, a camiseta che de calimocho, tal. E non lle importa. Que lle importa, non lle importa, está feliz. Ese é meu irmán. Sí. Pero eu, a churrascada ás 10, eu vou ás 4. Eu vou ás 4 porque teño que poñer a brasa, teño que tal, un calimocho, preparar a carne, salala, botarlle cerveza, non sei que. Esa persona merece un monumento, porque aparte fai no gustoso, non é Chenoa, que chegarías e estaría ali facendo churrasco e diría, temen que facer eu todo, que asco, sabes, esta xente que fai toda a maldad. Non, o parrillero fai no gustoso, e tal, comede, vinde que xa está quente, ide come ti, eu xa comede, e eu como despois, din a veces, eu como despois. Esa é unha bondade no corazón terrífica. É verdade. Eu puñeríalle un monumento aos camareros que che din o de sempre e che traen o de sempre. Que non se equivocan. É verdade. Que hai moito camarero que che di o de sempre. É pola chulería e polo ego de dicir, ai, que eu acordo. Non te acordas, non pasa nada. E estás ti ali, que non tomaches café en tu vida, tomando un café sol americano e dicindo, é que como yo digo, si viña cunha sonrisa. Porque aparte venxe, o de sempre. E ti, sí, claro. E venxe, aí tes, como dicindo, acerté. E non. Entón eu poñería un monumento ao camarero que che di o de sempre. E che trae o de sempre. Ai, sí que se merece un monumento. Tamén lle poñería un monumento ao que... aos camareros todos que che invitan ao chupito de despois. Que che din un chupito que invita a casa. No. A min sí. No. Eu poñería o que deixa a botella. Non o que un chupito. No, o que di, venga, pam. Esa es. Pois Poñería un monumento aos das colchonetas dos nenos. eu non. Porque enchúfalo ali e son 10 minutos que te tomas o teu vermo tranquilo. Sí, eso sí. Sabes? E por 3 euritos te has salido rapaz. Eso é verdad. E ti estás todo, joder, por me cago en Dios. Eu poñería un monumento ao que inventou o brownie.
Ese tamén o puñía. Como está ese señor? Como está eso de increíble? Sí. E sabes eu a quen non lle poñería un monumento? A quen non, nunca na vida. Non. A xente que vende brownies e cerran o negocio cada 15 días. Que cando queres ir están sempre de vacacións ou cerrados por un evento ou porque non sei que, ou porque non sei canto, ou porque esa xente, un brownie é 24/7. É verdade. E esas tiendas teñen que estar abertas 24/7. As pastelerías. Porque a min hoxe apetecíame un brownie e o sitio onde vou sempre está cerrado. Que sinvergüenzas, queren descansar. Queren descanso e queren ter sindicato vacacións. e queren Que dereitos vergüenza. laborales, pero eso non pode ser. Si faz brownies eres esclavitud. Eres esclavitud. Eres esclavitud, lo siento. Que ti sabes que eu lin cos esclavos e os da Edad Media non eran tan esclavos como dicen. Un día hai que entrevistar a un esclavo, Un día hai que entrevistar. Saleume moi interesante. Fai honor ao seu nome, di cosas moi interesantes. Sí, moitas non son verdad, pero son interesantes. Claro. Porque non di moi verdadera, di moi interesante. Claro. Claro. Dis, soy la revista moi verdadera. No, a revista moi interesante. É como atrápame si podes. Di atrápame si podes. podes. O premio si podes. Podes, non podes. Claro. Claro. Sabes? Era como aquel de, ¿quieres ser millonario? Sí, moi ben, pero non, pues non sei a pregunta. Non era, aquí faste millonario. No. No, era, ¿quieres ser millonario? Sí, pues moi ben, pues xa lle dando ala. Sí, la isla de las tentaciones é unha isla e hai tentaciones, bien. Listo. Son cosas, claro, que prometen, bien. Pues bueno, así. Canto cloro estarán botando na piscina da Isla de las Tentaciones? Porque aí debe de haber de todo. Sí, a verdad. Aí debes de ver a sífilis con bañador. A verdade é que é graciosa, a Isla de las Tentaciones. Estábamos con monumento. É verdade, foi Ao que inventou a Isla de las Tentaciones. O que inventou a Isla de las Tentaciones merece un monumento. Os churreros. Os churraros merecen un monumento, sobre todo os churraros que cambian o aceite. Sabes quen merece un monumento? Sí, os que poñen cubatas nas festas e non é garrafón. Oh! Pero habería un monumento a 2 ou 3 personas, Pero Os que cargan moito a tapa de pulpo, a ración de pulpo. despois cobran a igual. Porque Cobran, aqueles claro. cargan moito e cobran 25 euros. No, pero cabrón, che igual. Sabes que merece un monumento? Eu merece un monumento. Ti que mereces un par de hostias e moito estamos aguantando. Era iso. Que non che Era iso. Sabes que merece un monumento? Claro. E eu así que vou ser populista. Os cans. Os cans. Porque non cae malo. Porque eu teño gatos. E me cago en Dios, con días, me cago en Cris, quero moito, Me cago en Dios, indo hoxe. Miau. Vou ali e a cada paso que me acercaba alejábase 2. Sí, é Me verdade. cago en Dios, que pasa? Mira, o meu can, que non lle gustan as persoas, sin embargo, está aí deitado e ainda non se mordeu. Pero o can... Ganas ten, o meu can ten o jardín de morderche. A ver, o teu can non é unha porquería, como can. Do que é a raza can, Por que? do peor can que é. Que é un can bonito, un can destes que che ve e dalle ao rabo. E che lamba a cara É o meu toda. can que telo. Ni má por rabo, ni lamba a cara. É porque che ten que lamber a ti a cara. Ni lambe a cara, a ti non ni se cambia lambe a cara a ninguén, non se lambe nada a nadie. Como voles insultar ao meu can, a hostia que che revento, que che dou do revés, non te acordas do teu nombre. Oístesme? Aquí vamos ter problemas de vexer. Que o teu Vas can levar un hostia que te vou partir a puta non cara. responde Vamos. aos cánones do can. E te respondes ti aos canos das persoas, mas No, inútil de no. mierda, que és un puto inútil de mierda. Non vale sin para tomar polo cu. Que insultas, tía, que insultas? É que non insulto. Simplemente digo que can é unha palabra que non corre. Por exemplo, José Manuel. Aí sí que lle podría, porque está todo o día deitado, lambes os collóns a ti mismo. Xa fai máis do que faz ti. Como- Aquí sabes estar deitado, non te lambes nin os collóns. Como José Manuel está ben agora como can, non como... Vouche partir a puta Non cara. non lle Mira deron... onde está o final do programa. Non. Mira onde está o A límite. teu can lle deron unha cartilla de can. Deron unha de papagayo, porque xa isto non é un can. Non lle daba non lle daba rabiño cando ve a xente. Pois Pero quen dá o rabo cando te ve a ti, home? Quen ve a ti lle dá o rabo? As ti ao rabo cando ves a gente. Iso sí, moitas veces. O que quería dicir, que os cans, todo é bondad. Sí, non como a ti. Va, paso ya. Pois vamos cambiar de tema. No, vamos cambiar de tema porque vamos mal ti mesmo. Hai cousas polas que non se pasan. E o meu can é la primera. E la última, o resto vai tirado dos collóns. Que non é un can. Vas levar un barque. Joder. Mira que levo un mes sin ir a CrossFit, pero dai igual, Coita,
Vouche contar unha cousa que che vai a acojonar. Saleu unha noticia que analiza as persoas infieles. Cal é, en plan, cal é o seu traballo, o que E que che gastan, preguntaron? de onde... A min me preguntaron, dixeronme que foi anónimo. A min dixeronme que era unha encuesta anónima. Ti dixeche, a encuesta é anónima, e ti dixeche, tamén me lo follé. Vale, non lle gustou o chiste. Chega, estoy. Fixeron unha enquisa donde as profesións donde máis infieles hai son os banqueiros, o personal sanitario e os pilotos. Vale. E digo, onde fixeron esta enquisa? En Bilbao, porque en Galicia, se fan esta enquisa en Galicia, serían os músicos de orquesta. Os máis infieles, obviamente. Aínda que tamén che digo unha cousa. Tamén son máis listos e non minten. Porque ti se fanche unha encuesta de eres infiel, que dis? No. Sabes canto costa ser infiel ao ano? Hostia, que pagan. Eso tamén é outra... Ese é outro estudio, Ya. Estudio de... Ser infiel, os estudios din que se eres infiel ao ano máis ou menos de media, claro, de media, porque hai xente que gasta 20 euros e hai xente que gasta 1 millón para levarche a Bali. Quero ser infiel. De media gástanse 5.000 euros ao ano. Entre Dios. entre regalos, hoteles, cenas. 5.000 ao ano, que con que teñan máis dunha, por iso traballan tanto os da orquesta, para pagar todo eso. Porque se teñen varias en cada pueblo, canto sumas ao final de ano? Demasiado. Demasiado. Claro, así ten ese cochazo o dueño do Motel Venus. Porque quen leva cartos na infidelidade é o Motel Venus. Eso está claro. Mas digo unha cousa, non lle fixeron unha encuesta nin a cantantes de orquesta, nin a músicos de orquesta, nin a xente do audiovisual. Porque a xente do audiovisual aí hai máis guarrerío que Cristo. O día que falemos nós, A verdade. hai máis infidelidades aí que ahora xa estás sin pagar. Cuidado. Que os máis infieles eran pilotos. Os pilotos, o personal sanitario, Piloto de avión ou piloto de rally? creo que de avión. E o piloto de avión fará o amor no propio avión? A mí non creo, non? Porque mentras che cargan gasoil é o momento de puta madre vai botar Eu o creo polvo. que eso son fantasías que son mentira. Sí. O sea, Ti crees que non follan aí? É que a ver, eu reconozco. pero ninguén, nin persoas... Ser piloto de avión préstase moito al folleteo guarro. crees? Hostia, vivo en Santiago, teño que levar un avión a Barcelona. Pero- Todos 6 horas aquí en Barcelona, que era? Se activa la cacería. Só che dá tempo a eso, non che dá tempo... Ai, non che dá tempo a follar, que pena. Non che dá tempo a ver un monumento. Ai, eso? bueno, sí, que che dá Sí, tempo. sí, Sí, que che dá sí. tempo. No, pero non che dá tempo a facer turismo. No, pero se vas a follar. Porque aparte, o bo que ten, que ti, por exemplo, el Museo del Prado ponche tiempo aproximado de visita, 1h30. O follar darlle ti para diante ou para atrás o que queres. É que a mí o turismo de follar sábeme a pouco. Non me compensa. Eu, para mí, turismo de follar aí do Santa Comba é o máximo turismo de follar que... Pois escoita, porque hai unha aplicación que dixo que a provincia onde máis infieles hai é Lugo. A ciudad. Eu sei, Lugo. Ciudad. A ciudad, Lugo. Lugo é a cidade na que hai máis infieles. Sí. Xa sempre se dixo. Para comer Lugo. Para comer todo o que puedes. Ahora explícome o da muralla. Porque o que entra dentro da muralla este lo zumban. Aí, É unha protección. A muralla poden chamar muralla de Lugo ou condón. Pois Lugo, manda carallo cos de Lugo, E parecía que estaban aí, en plan, están aí en plan, que non chaman a atención, pero por detrás, Eu xa por detrás. por detrás e por diante, por diante. Eu xa me imaginaba, sabes por qué? Por qué? Porque ti falas con alguén da Coruña, "Guau, Coruña, tes que vi", falas con ti viejo, "Guau, viejo", falas con de Lugo, "Tá ben, non fai falta que veñas". Rollo, Non quere que se sepa. non queremos que haxa moito aquí tal, que todo se sabe. Estamos moi ben aquí os que estamos e mezcladillo. Pero sabes como se soubo que esta encuesta non a fixo nin o CIS, nin o Instituto Nacional de Estadística, nin nada. Fixoa unha aplicación para infieles. Hai unha aplicación para infieles. Hai unha aplicación... Se llama Instagram, a lo mejor. Non. Hai unha que é un pouco máis agachada. Hai unha aplicación para infieles que só é para xente que infiel. Claro, se é aplicación para infieles. Por exemplo, imagínate, se te metes sin ter novia, bótate fora.
En plan, aquí solo infieles. Tens que levar o certificado de matrimonio, o firmado polo cura. Por firmado pola tua muller. Cariño, fírmame aquí que Pero estamos... non é raro que é unha aplicación só para infieles. Sabes, é como se vas a un nutricionista, che colle un móvil e tes a aplicación do McDonald's. É como, Oh, aclárate. é moi obvio, non? No, É porque seguro que é unha aplicación que xa está feita para eso. Sabes, unha aplicación que ao mellor no icono pon marca. Estaría ben, eh? Claro. Vouche contar porque eu entrei nesta aplicación. Para documentarme. Para documentarme. Fon a documentarme e quero un pirolazo. Pero fon a A documentarme. nivel profesional. A aplicación chámase Ashley Madison. Que pode ser un virus ou pode ser unha tipa de Erasmus que te estás follando. O sea, o nombre tampouco está ben. Ashley Madison. Ashley Madison. A mí ten de cantante americana. Sí. El nuevo single da cantante Ashley Madison con Abraham Mateo. Que tamén sale en... Los magos de Waverly Place. Sí. Sabes, en Glee ou como se chaman este tipo de cousas. Dios, estás super arrogado, manteles, tira un... Perdón, é que choveu moito e embarrouse mo campo. Vale. Algún de vos facía a broma aquela de ese campo embarrado, tacos de aluminio. Casa para chicoritas e yo. No pillei. Vale. Vouche explicar como é a aplicación. Ashley Madison. Vale. Para empezar, usa a mesma estrategia. Pero, un inciso pequeño, pero non se está follando todo o mundo a Ashley Madison. Espero que non. Hai máis personas. A ver se foi aplicación de Ashley Madison dixo, yo a follar. Aí a ver se hai que fazer unha Carla Núñez. A follar. Pois esta aplicación usa a mesma estrategia que usan as discotecas casposas, estas chungas Sí. moi de antaño, que é deixar registrarse gratis ás mulleres. Que xa é como, oi, Ashley Madison. El feminismo, esa elección te la saltaste. Pero bueno, o procedimiento é literalmente meter fichas. Ti, para darlle un like ou para falar cunha tipa, necesitas unha ficha. Cada ficha vale cartos. Oh. Porque, de forma gratuita, só lle podes como dar like a 2 personas ao día. Ah, bueno, chejam. Hai xente A min con un merchazo en outro día, chejam. Hai xente... A ti sí, pero hai xente que non. E compras fichas. Compras fichas como nos como coches de choque. Ah, sí. E tens que estar así esperando. E depois acabas echa música. Tamén hai un rollo de que tes a tua imagen ao principio tala borrosa, son os normales, pero non son normales perdidos, claro. É solo como que hai unha opción dunha chave que lle das as túas claves a outra persona que ti elijas para que che vexa sin ser borroso. O sea, é como poñerche ti as gafas nunha discoteca. Para que me entendas. Sí. Sabes? Ou salir un día de festa sin beber. Exacto. Que ves a xente. De repente vela, non? E senón, se estás moi borracho, vela borrosa. Bueno, é un procedimento normal hasta ahora de calcar a noite, non? Para salir. Nada. E cando sales de noite, en vez de pagar fichas, paganlle cubatas ás chavalas. Pois sí, aí o tes, é para infieles. Está ben, porque xa entro sabendo o que hai. Non, a ver, non digo que estea. Pero quero dicir que non pode vir ninguén dicindoche, es que me enamoré. No, aquí era para infidelidade. Era para infidelidade. En plan, me pongo celoso de tu marido. Hostia. Ti crees que haberá xente nesta aplicación comprando unha muñeca hinchable para facerse pasar pola muller e en realidad non é o juguete sexual, senón que faino pasar para a muller para poderse liar ca outra Verdad? Que minte dicindo que está casado para E ter ten unha muñeca hinchable, pero non para follala, senón para que sea a muller. No. Hai muñecas hinchables de mujer. Si se enteran de que eres unha estafadora ou estafador, e que estás aí metido para axexar ou que non estás casado, bótante. Ai, que terrorífico. E tens que ir a ligar como a xente normal a Infojobs. Muchísima cosa. Estamos moi tiquismiquis en Galicia, non? Moi sibaritas, moi... Ai... Sibonei. Estamos moi... O sea, usar aplicacións para ser infiel. Hostia, en antaño, nos tiempos bonitos de antes, ti follabas a calquera que non fora teu amigo, listo, non te poñías... Ai, unha aplicación. É verdad. É moi pijo eso, non? Sí. Hostia, o bonito é... O que se faz O bonito de ser infiel é que... empezar a arreglar a iglesia. Hizo un barro cura. Eso solíase facer. Por exemplo. Tamén, joder, que sea calquera menos o teu home. Sí. Non, que tamén che vou dicir, non son moitos requisitos.
É como... Fai falta unha aplicación para eso? Este non. Os outros todos, o que sea. Este non. Claro. Non fai falta unha aplicación. Fai falta ganas. Bueno. Pero... Claro, a aplicación esta di os máis infieles son os de Lugo. Porque son os que usan a nosa aplicación. Pode ser que Carlos de Lugo descargou a aplicación e como é o único que hai en Galicia, xa é os máis infieles. Pode ser. Porque se só é pola aplicación, Sí. está levando a culpa a Lugo de que hai un par de guarros. Ou o mérito. Bueno, eso xa queda na moral de cada un. É de infidelidades sexuales. Claro, a mí non. É local, hai difícil que hai? É que a min esa palabra non a Pois conozco. a mellor descarga esta aplicación Ashley Madison, sendo do Deportivo, e ponche os mellores goles de Iago Aspas. E todos, joder, pois é verdade que son golazos. Non, é para fines sexuales. Solo sexuales. Solo sexuales. Ou non é o mellor que tes un Golf GTI Non. e con Ashley Madison podes conducir un BMW. Non, eso é segundamano.com. Ah, jo. Ou Mil Anuncios. Ou coches.net. Ou Forocoches. Non, fora coches non. Ou Twitter. Ou Twingo. Non sei chegar a decir palabras en sentido. Pois eso. É o que A maior infidelidade do mundo que pode haber? é a de Shakira con Piqué. Ao revés. Piqué con Shakira. Non. A de Risto Mejide e a Laura Escanes. A maior infidelidade que pode haber é, desde os 14 anos, estar bebendo Barceló como un hijo de puta. Estar bebendo Barceló como un hijo de puta. E chegar aos 40 e dicir, ponme un gin tonic. Me cago en Dios. Pero eso, no, eso é lei A de... que hora xéntame mellor infiel, sinvergüenza. Eso é lei de vida. Non é lei de vida. Para min é lei de vida. O sea, hai que ser fiel. Cada etapa ten a súa bebida. Bueno, Para min. estamos aquí. No, para Los min Thunderman para ser bueno. empezas a beber co teu Malibu con piña ou cacaolá con 43. Empezas con eso. Despois pasas ao vodka negro con trina de mazán. Despois pasas ao Bacardi. Bacardi limón con limón. Bacardi limón con limón. Esa redundancia tan bonita. Sería bonito Bacardi limón con cas de naranja, pero non, alguén decidiu que ten que ser limón con limón. Por qué? Isto foi a muller de Aznar, como se chamaba? Ana Botella, que dicía, las peras con las peras, las manzanas, y Bacardi limón con limón. Foi ela que mandou. A verdade, foi ela. E despois que ven? Despois hai algún loco que pasa ao cacique e ao whisky. No. Hai locos. Dío ben, unha vez que pasas por todas esas fases del dulzor, chegas a... Hostia, o Bacardi non é dulzor, Che, unha vez, o Bacardi limón con limón é a última bebida previo paso a la gran apertura, la decisión que marcará tu vida. Es verdade. Aí é cando te enfrontas a un océano de marcas e hai os que se botan ao whisky, os que se botan ao ron, os que se botan a ginebra, os que se botan É como elegir o teu Pokémon. Claro, a partir de aí é como hai Unha vez 250, uno. E dentro do ron hai 20 marcas e dentro do vodka hai 7 ou 8. Vai definir a tua personalidade Para toda a vida. sempre. Para toda a vida. Entón ti non podes poñerte no aquel océano con 14 anos. Xa provei todo o Malibu con piña, xa tal, xa Probastes o Malibu con piña. Probastes o vodka. Probastes o 43 con cacaolá. O vodka negro. O vodka negro. O Bacardi limón. O Bacardi limón é como a última fase. O último paso, É a de última last fase frontier. do salto á adultez. Alcohólica. Alcohólica, adultez alcohólica. Entonces, unha vez que te ves dentro dese océano, tens que elegir. Sabes? E tío, que non podes é elegir Charmander e despois, cando estás chegando á Liga Pokémon, dicir, ponme un gin tonic. No! No! Agora tens que tirar con eso para toda a vida. Hai que ser consecuente. Para toda a vida. Por ti pensas que os vellos da taberna que están pedindo ponme Bacardi blanco con Coca-Cola. Ti te crees que non tomaban un puerto de Indias con Sprite? Pero a decisión é a decisión. Claro. A decisión. Este señor que está con eu que sei, ás 3 da mañán e ponme outro licor de ervas. Que pensas que ele non decía, hostia, levo 73 anos tomando licor de ervas. Unha manzanilla tomaba yo. un outro Que parece que teño un ardor. Claro, pero esa foi a decisión. É pa'lante. E con esa decisión márcase a túa personalidade e os sitios aos que vas. Obviamente. Porque ti si despois pasas a ser do equipo que bebe solo licor café, amigo, non podes ir á película. No. Ah, a vida é dura, non inventei eu.
Así. Sí, efectivamente. Ti bebes Puerto de Indias con un zumo natural e unha fresa recién exprimida e ti non podes ir ao Maica ás 7 da mañá. No puedes. Porque non No puedes. puedes. No puedes. Sí. No puedes. Entonces, Esa é a peor infidelidade que hai. entonces estas cosas debían enseñar nos colegios. Nos colegios e aparte debería haber unha protección civil del alcohol. Sí. Que non foran de naranja, porque a mellor lambémolos pensando que son un cubata. Pero, e firmar o teu contrato igual que o firmas cando te casas cun home. Ou cando contratas a wifi. Que esos son igual de importantes. Exacto. E despois, se queres cambiar, que haxa uns mecanismos. No, Como é debido. vas ali a Movistar, daste de baixa, depois Movistar chámate en plan, oye, por que te vas dar de baixa? Douche o fútbol, douche tal, non Movistar, ahora non quero, que eso Pois jode, isto igual. eso jode moito, cando te queres dar de baixa, ai, ahora queremos te tratar ben. Oh, Dios. Pois isto é igual. Queres de ron e queres pasar o gin tonic? Hai que pasar unhas fases. E hai que pagar unha multa. Bueno, unha multa igual, non? No, pero ti imagínate, eu son Barcelona, e eu vou toda a vida a Barcelona. Vale. Entón, eu agora digo, che, non vai pasar nunca, que non se me ocurre na vida a mí eso, porque eu son fiel. E entón eu chamo e digo, oye, señor Barcelona, quero me dar de baixa. E dime, señor Barcelona, hai aquí unha mochila, unha jorra con teu nombre. E ao mellor xa non me dou de baixa. Onde quedaron eses tempos donde se regalaban camisetas de Bacardi nas discotecas? Había unha Onde vez... quedaron? É que este país se va a la A la puta mierda. mierda. A ver Mira. se ahora que as eleccións de verdad pasa algo e empezan a regalar outra vez camisetas de Bacardi nas discotecas. Sabes o que pasaba? Que eu ibas ás festas de... Antes había festas de que che daban cousas polo que beberas. E entonces había un que era... E sempre era unha fiesta de Cutie Shark. Que é cotillar? Eu que sei. Un Red Bull que se chamaba Shark outro día. Outro día era un whisky Jameson. Eu me cago, era sempre, non me gusta nada. E unha vez fui a un pub en Santiago, Vía 13. Fiesta Barcelona. Esta é la mía. 4 mochilas, 2 petacas, non sei, camisetas, gorras, e deronme, que ainda andaba a dar pola casa. 4 chollos, que eran para meter as gafas. E colgalas aquí. que sentido ten eso? Era como unha cousa que abres así e ten espumilla, entonces pola gafa e depois pechas e podes colgar as Podes gafas. buscar a trela. Imposible, non creo que teña. Hostia, que eso debe Pero ser- era unha cousa que é para que é isto, Eu para creo colgar que as eso- gafas. eu creo- Dame mochilas, non, que non che tocou mochila. Eu, dame mochila. Eu creo que eso vas a Mega, ao programa este que hai de vender cousas de segunda man, sabes? Sí. Non sei, Rick, prezo falso, como se chama ese programa? Sí, non sei, parece falso. Vale. La casa de Rick. La casa de la carcasa. Ese, No, la casa de las ventas. de los empeños. La casa de los empeños. Tío, vas a la casa de los empeños con eso, eu creo que danche Un besito. 2 euros polo menos. Sabes que ese día fun pa casa e eu iba no taxi. A jatas. Buah, peor. Eu iba en plan, buah, porque levaba 4 mochilas, e eu iba, vaya tesoro. Chego ao día siguiente, tal, sei que tal, e por aí pola tarde acordamos, hostia, as cousas, vou mirar, as mochilas eran así, as gorras non me entraban, as camisetas todas a ese quedabanme por aquí, o couso das gafas non me valía para nada, e o único que me valía para algo, que eran as, como se chama, as petacas, dixo, bueno, pues teño 2 petacas. Chegou o meu irmán e dixo, hostia, que boas estas para meter whisky nas discotecas, trai que marcho para Barcelona. E me las follou e nunca máis las vi. Que gran anécdota. A verdade que sí, pois nada. Pois eso, que unha vez que eliges a túa bebida, eres esa bebida para toda a vida. sempre. E se cambias, eres un infiel e un sinvergüenza. Que tampouco ten nada de malo ser infiel. Ah, pero no. eres infiel. Pero érelo. Eu son moi infiel para iso. Para todo, para E a vida para o tamén. outro tamén. Porque cada día apetece unha cousa distinta. Que culpa teño eu de que un día me apetezca un cubano, outro día un argentino? Joder, somos personas. Es verdad. E un día con spray, outro día con 7-Up. Coño, sí. Pois a mí o mesmo, un día apeteceme un chupito, outro día apeteceme un Puerto de Indias, outro día apeteceme unha cerveza. É así. A cerveza podemos decir que é universal? Sí. Que é a relación aberta das bebidas. A cerveza... relación aberta das No, bebidas. a cerveza é masturbarse. Por moito que bebas outras cousas, sempre te vas a masturbar. E esa é a cerveza. Non se considera infidelidade. No, para nada. Home, si te ve a tua muller, si te ve a tua marca de whisky bebendo cerveza e che brota unha bronca, bótate fora porque non te quere. E o viño, eu diría que é un pouco é esa persona que che mete fichas e que dá celos pero que non se considera infidelidade. Sabes?
Non sei se me estou explicando. O Sí, vídeo... pero aí hai diferentes tipos de personas que piensan sobre ese tipo. Bueno, que culpa tens ti de que che este aí metendo unhas fichetas? E por que lle ríes tanto a gracia? Porque está rico. Vale. Iso normales non somos. É verdad. Pois si, Entonces bebes un viño de vez en cuando e é ese roneo que tens de vez en cuando, pero non chega a ser infidelidade. Eso é. Porque é sabroso. É sabroso. E queda aí. E queda aí. Non é outra cousa, queda aí. Queda aí. É un polvo e listo. No, un chupito, quería dicir. Isto sería a nosa explicación, non sei a quanto de que das bebidas. De ser infiel. Que a Ashley Madison, que é infiel, non sei que, un follón. Podemos deixar de facer aplicacións que sean tan terriblemente turbias? Si se usa. Ti sabes a millón de personas que usan isto? Millóns. Ou miles, ou cientos, ou decenas. Hai moitas personas. Está Ashley Madison e está o de Lugo. No, estás Lidia Lozano e ti. As dúas tenes a mesma idea das cousas. Mira, queres que entrevistemos ao fulano que entrevistamos antes de gravar? Non o entrevistamos. Aí antes de gravar estamos facendo unha prueba de sonido, vendo que non nos funcionaba a mesa. Porque como temos que estar tan cerca, dixen cheu, joder, vai parecer un programa de radio de noite. De radio de noite, sí. E dixen che, podemos facer así. Claro, e entonces eu son a presentadora deste programa de noite que... E eu chamoche. Entonces chamábame alguén e isto é un normal, empezo a facer un normal. Entonces, se queres repetilo. Venga, vale. Venga, vale. Vamos a repetir, vale? Porque como ahora temos que estar tan cerca... Pero presenta o programa e todo. Sí, este programa nas noites, en vez de ser as noites da SER, van a ser as noites do SAR. As noites do SAR en el programa... O programa non é as noites do SAR. No, porque o programa é como se fora da SER. Este é o canal SAR. ¿No? Canal SAR. Canal SAR. Parece un canal grandísimo, Canal SAR. Canal Vaya SAR. Canal SAR, chaval. Aquí en Canal SAR. Cadena SAR. Cadena SAR. Aquí en Cadena SAR con La Noche de los Satélites. Va a entrar Noli pola porta. Sempre hai nomes así raros. Entonces, hola, estamos aquí nas noites de los satélites. Tens que ser moitísimo. Hola. Estamos aquí nas noites dos satélites e temos a nosa primeira... Tens que ser porno. É que non me sale. É verdad. A nosa primeira chamada. Boas noites. Como se chama a locutora? Eu chamome Maricar. Non sei. Como se chama a del Faro? Mara Torres. Pois é Marta Torres. Marta Torres. Matache, a pensar. Vale, pois... Tarta Morres. Tarta Morres. Marta... Tara Morres. Tara Morres está ben. Tara Morres. Eu son Tara Morres. Aquí, nas noites dos satélites. Boas noites. Hola, Tara! Mira, estaba chamándote porque estaba aquí. Perdona, como te chamas? Ahora, preferiría pasar... O anonimato, prefieres. Todo anonimato. Antonio Mato, dijo. Chamas-te Antonio Mato ou queres anonimato? Antonio Mato. Ah, vale. No, que te vexo Antonio que o mato. Eu ser son... Alfredo. Alfredo? Alfredo. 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 Vale, Alfredo. No, Alfredo. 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 Ah, 3 veces Alfredo. Ese soy yo. Un nombre curioso, nunca escoitara eso. Bueno, con meus pais eran primos y varones. Los dos. Tartamudos, ao mellor. No, varones. ¿Varones? Varones. Pene. Ah, vale. Entonces yo estaba ahí que te estaba chamando, pero que... Pero que querías, Antonio? Se me deixas falar de tus nombres. É que Estamos ya. Fala. Están calados, polo menos. Vamos, menos cando vai Isi. Cando? Vai Isi. Easy. Isi. Non che sale ben ese nombre con esa voz. Marcial Mouth. Ese. Entonces, ya te quería decir que tengo una pequeña adicción. Ah? Le estoy haciendo el amor muchísimo. A quen?
a personas que ya no están vivas. Perdón? Persoas que xa non están vivas. Isto desde cando lle pasa, Antonio? Alfredo. Desde a comunión. Como, A Alfredo? comunión. Porque estaba eu facendo a comunión e había un enterro ao lado. E eu caí no calareito. Con tan mala suerte que lle metían a pirola no ano. Desde a comunión? Me asustó. E desde La cando? comunión, no el ano. Desde cando? O sea, vostede, cando fixo a comunión, hai moitísimo tempo. No, onte. Estaba sin facer a comunión porque meus pais, que eran dos varones, Sí? eran musulmanes. Como? Musulmanes. Señor, tenga cuidado con lo que dice. Nós, é unha religión, non ten mal ningún. Completamente. Musulmanes. Sí. E entonces non me quixeron facer a comunión, nin tampouco comprar a Derby Varian. Tuve que andar en bicicleta hasta os 28 anos. Perdón usted a miña ignorancia, pero unha Derby Varian non é unha desbrozadora. É unha moto sin marchas, porque a as marchas asustan-me, Pero escoite, como caer da moto e se haceme la pupita de la rodilla. Entonces yo le quería decir que les hago yo amor aos cadáveres. vale, Alfredo. Entonces, que quere que lle faga eu? Si tes algún cadáver por aí. Pero escoite unha cousa, Alfredo, iso é completamente ilegal. No, pero non hai unha policía de cadáveres, aos estar mortos non les importa, No, sí, hai os municipales. Si, os municipales intentemos follar, pero que están tan quietos que son cadáveres, pero ao final revólvense. Vale. Esos son moi quietos e dixo, eso é un cadáver, me lo follar. Pasoume cos municipales e cos cocodrilos. Cos cocodrilos? Intentei me follar un cocodrilo Pero vostede de onde é, Alfredo? Eu son de Boiro. E hai cocodrilos en Boiro, Alfredo? Se das por cuidado, si. En Marraña hai Hai cocodrilos. cocodrilos en Marraña. Como está o cambio climático. Son así, teñen para agarrar por riba. Hinchables, cocodrilos hinchables. E deshinchables tamén, que a meter a galletiña fixo se calou sen nada. Entón, Choraba o neno mima. Non sei se por que vas sin cocodrilo ou porque eu estaba desnudo. vale, entón vostede... Alfredo. Alfredo. No! Alfredo. Alfredo. No, Alfredo. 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 No, Alfredo. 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 No! 3. Vale. Alfredo 3. Vale, 3 Alfredo. No! Alfredo 3. ¡Ah, la madre lo perdió! Escoita, Alfredo. Díseme. Mira, entón o teu problema é que lle fai o amor A las personas cadáveres. a las persoas cadáveres Sí. e aos cocodrilos hinchables. No. No voy a permitir que se me difame tan duramente. Ella pensaba que o cocodrilo estaba fallecido. Vale. Culpa dele estar tanto tiempo quieto. Vale. Una vez también hice el amor a Froilán. Perdón. No se movía. E dixo, esto está muerto, me cago. É moi blanco de piel. E además, estaba quieto. Tómele. Vale, entonces... No me gustó. Tenía pelos en el culo, Froilán. Se me engancharon en el prepucio y me hice un desjarro. Alfredo. Iso non está ben. Sí, é verdad. Non está ben follarse a Froilán. É prácticamente un neno. No, digo que non está ben o dos mortos. Non se pode zumbar a los muertos. No, é completamente ilegal, vai ir usted preso. ¡Ay, no! Que en la cárcel no hay muertos. Bueno. Entón a que me vou follar en una cárcel. Pero hay asesinos, y los asesinos son fabricadores de muertos. Poden decir onde enterran as víctimas e despois me la encima. Vale, pois... A mí, sabes como me gusta mucho de ti? No? Que das el teléfono para que te llamen. Sí, Non todas as mulleres fan eso. claro, é o meu traballo, Alfredo. Trabajas, eres
de las... Telefonista. Eres prostituta. No. No. ¿Cómo decías? No te equivoques. No te equivoques. No. No me gusta eso, mira. No. Estou moi en contra da prostitución e do veganismo. Porque se somos veganos non hai cadáveres. Por qué? Non hai que matar a ninguén. Ostras. Bueno, Alfredo, con moitas grazas por chamar. Terías unha caixa de condóns. Pero para que si se fai o amor con muertos e con cocodrilos? Pones na cabeza paisaje globos, así. E faime unha diversión terrorífica. Unha vez quedei sen aire, agomitei dentro do condón e entrou-me gomito nos ollos. Díxome o médico, tes conjuntivitis. Eu pensei que me dicía que fora pero conjuntivitis. E Alfredo, é dos dentes. Vitis é unha pasta de dentes e Alfredo. pensei que tamén era unha orgasmo. Alfredo. Sí, sí, Alfredo. sí. Pódeme explicar. Ajá. Non pode abrir os ollos vostede? No, porque si no me da mucha vergüenza ser tan gilipollas. Necesito estar con los ojos pechados y también con un cañito de millo metido en el ano. Porque si no, xa non sería eu. Vale, pois gracias por chamar. No. Vamos a bloquear a chamada. A mí me dijeron que me iban a dar 20 euritos. Non, aquí non pagamos por as chamadas. No, entonces, pero vamos a ver, a mí me dicen... 20 euros, onde pagan 20 euros por traballar no Land Rover. Pero no, prefiero salir follando muertos, que huele bastante mellor. Tara Torres. Alfredo. Sí. Alfredo. Nada, que para a próxima vez a ver si traemos un que teña unha voz máis mellor de facer, vale? Vale, mira, nada, que te vou bloquear, vale? Vale, Veña, Tara, chao. quería che decir que estou deseando que morras para facerme o teu cadáver. Hasta logo! Me voy. Vale, moitas grazas. Hasta aquí o programa de hoxe. Alfredo que marche. Alfredo. Por mí xa estaría. Vémonos Colgástesme. a semana que ven. Sigo indo, vale. Chausilles. A ver, que me teño que ir. Alfredo, chocas, mamá? No, pero que non beso un pouco a luz apagada. Hasta la semana que viene. Chao.